Bueno, es que sempre estaba o alcalde aquí no reservado aquí. Buenos días, alcalde. Levo a chamar ao Concello 5 ou 6 veces, non vou topar ao Concello ni loco. Fui ao Concello 4 veces, nada. Chamo ao Concello, nada. Non hai maneira de falar con usted. Albertiño, estou aquí ao pé do pueblo, estou no pueblo, ca xente. No Concello están os funcionarios, pois estudiaron. Pero hasta mandei un WhatsApp ao teléfono. Pasou? E chamelo por teléfono 4 veces. Que teño un Cristo que en Dios. Pero es que pase costas, hasta non contesto os WhatsApps, home. Sabes a cantidad de WhatsApps que me mandan a mí, Albertiño? E chamaste por teléfono? Home, cando foi de solicitación demo o teléfono, porque facía falta, díxeme. Perdona que che... Pues, bueno, sí. Puxenche non contestar. É que sabes que pasa? Durante as eleccións vivo así un pouquiño arriba, sabes? E dille o teléfono meu así a xente que Juan facía falta. Pero bueno, non pasa nada. Dime, non. Chamei ali ao jefe de obras tamén do Concello e díxeme que nada, que teño que falar con usted, que todo ten que pasar por súa man. Todo por súa man. A quen votou o Concello? O jefe de obras? Votaronme a mí. Entón, son eu quen ten que solucionar os problemas. O jefe de obras olvídate de eso. Todo ten que pasar por... Ten que haber unha persona encargada por aí unha emergencia, macho. Hai unha emergencia... Teño unha catástrofe casi, teño unha catástrofe no bar, me cago en dioda. Un Cristo que nin Dios. O que che pasou, bro? Hostia, pero non me ves. Non me ve. Non me ve como estou. É que como sempre. Ai, como sempre. Cago en dioda. Reventou a alcantarilla ali da acera, está entrando toda a mierda para o bar. Levo ali toda a mañana esa tascada. Chamo ao Concello, chama que te chama, non hai maneira de localizalo. Entón xa cantarilla, bueno. Había que mandar a Jadí urgente, home. Pero que ahora mismo... Pero corche moita presa. Home, mañana é viernes, se ven o festivo, teño que abrir o bar, teño o bar pechado, que teño mierda, chegaba mierda aos taburetes. Que ahora mismo... Que se, mira, van a ser as 12. É que xa pola mañán nada, ahora pola mañán nada, olvídate, pola tarde... A que día estamos? A xoves, non? Xoves? Xoves. O venres, non, o venres a xente libra. Pola tarde, unha vez que libra... O luns pola mañán mando unha cuadrilla aí. Como luns? Se teño aquilo cheo de mierda, teño que abrir o bar mañana. Había que mandar a Gigos, ali sin falta. Bueno, pero... Que se o que é a merda da cantarella vai pola carretera baixo? Ou é só o luns? No, para a carretera está limpio, vai todo para o bar. No, o luns... A luz, a primeira hora mando unha cuadrilla. Pero non podo abrir o bar, joder. A ver, vamos a ver. A ver, tampouco vou estar en todo, mira. Mira, vas ao ayuntamiento, Sí. preguntas por Juansiño, sabes quen che dijo, non, Juan? Se que ten aquela familia grande, que... Bueno. Bueno, que así tamén ten estudios, non sei como meter a David. Bueno, xa sei. Como meter o tipo así? Nada. Hai que axudar a xente, que estamos para axudar. Está traballando ali, está traballando, ocúpase toda a maquinaria. Pero hai xente con estudios e non vai ao Concello e mete un chaval sin estudios. A familia, bueno, é igual, non me quero meter niso xa, veña, é igual. Axudar, que estamos para axudar, a mí tamén, claro. Veña, como E va, nos joder? pídeslle un alambre grande que temos a nos para eso, vas ali e pídeslle, vas dando ti, eu creo que se lle das ben, vas desatascando, por nos vai correndo un pouco o que é o desagüe, e por nos deixes ti traballar o fin de semana, e luz, vámonos sin falta. Pero que teño que facelo eu? Temos que arrimar o ombro, sabes a crise que estamos vivindo, que sempre teño que... É que aburro meu de dicir sempre o mismo, temos que arrimar o ombro, temos que axudarnos uns aos outros. Ti sabes, pero non é a crise aquí, a crise a nivel mundial, é que non cabe repetirme máis, é que xa estou cansado de dicir a mesma historia. É que ou entendemos, non, Alberto, ou entendemos, ou entendémoslo ou non entendemos. Disculpa. Non hai fallo. Bueno, non máis, xa é fora. Agora que aproveitei, porque a usted para coller no Concello tamén é un Cristo, Agora vou facer o do Eu moto. estou ao pé de calle, ao pé de calle. E iba a facer o do moto xamón este ano, a concentración de motos. Quería o permiso a ver se me podía dar un axudo ou algo para colaborar, para facer o das motos. Sempre vou para o pueblo, que move xente e todo. O ano pasado díxeme que po ano. Estas criaturas jeiteiradiñas ainda, non temos xa lo... Vamos a ver, o permiso en primeiro lugar, eu non sei como está a situación, isto cambia de día para outro, non sei como vamos a facer. O permiso eu, que che vou arriscar a poñer meu nombre nun papel. Por cierto, tens que cubrir un formulario para coller o ferro ese, Tens que cubrir un papeliño que hai ali. Nada, son 10 euros. Solo cos papeles, é No, justo, levas un material do ayuntamiento que es que faje eu. Vale. Tens que cubrir, son 10 euros nada, formulario, eso tampouco é nada. Despois, o permiso de motoxamosa che dijo que non depende de mí, que depende de todo o que está pasando a nivel mundial e cambian as normas, non depende de mí. E depois o da subvención, a axuda económica con... É que... Mas dixo que había cartos, hai un mes das eleccións, dixo que había cartos a agarrar o cheo. Hasta me faltou ali para a vaca que non me facía falta, díxeme, aquí non vai quedar nadie atrás. E faltoume para a vaca aquilo, e non me facía falta.
Que pasou, claro. A ver, eso en primeiro lugar foron as eleccións. Durante as eleccións nós tamén temos unha partida presupuestaria pois, para afrontar ese gasto. Ese traballo solo é por intenso. etapa, agora xa non hai, é por etapa, non? Agora estamos o que estamos, Vale, vale. estamos intentando superar a pandemia, estamos moi apretados, Temos que arrimar. Perdón. Entón, non vamos como para dar cartas para facer máis retirada. Perdón, que eu sempre... Estamos para eso, Vale. estamos para eso. Vale, perdón, Por favor, no, a ver, a mí sabes que me caes ben, eu non é, pero é que non me gusta repetir as cousas, sabes, eu sei que non é culpa túa, non hai problema, non te preocupes. Marcha eso, vai ali e unha cousa, mira. Un mensaje de Feijóo, perdona. Feijóo, mira. Nada. Como que tardas 15 minutos? Co arroz pásase. O arroz pásase. Veña, home. No, o lumbrijante vai co arroz. Non hai, non... Esta xente de interior non se entende nada. Veña. Pero como Feijóo? Feijóo non dixo nas eleccións que se non mandou. Pero non é outro partido Feijóo. Partidos. Aquí somos enteiros, Albertiño. Enteiros, non partidos, mira. Bueno, mas que vou facer choio porque teño que abrir o bar, senón non gano peso, jefe. Mira, como vas a estar traballando na sera, Sí. co alambre ese, para que tal, colle, pasme este chaglequiño, pero atende, que se ve por este lado, que se ve aquí Concello da Cañiza, sabes? Porque teño a Policía Municipal por aí, e non vai a ser que, sabes, que che dixan algo, e os veciños tamén. Usted sempre está, sempre está en todo, eu a veces equivoco con usted, e sempre está en todo, está pendiente de que non lle pase nada ao veciño. Poño sole... Equivocaste moito, Alberto, moito, pero non pasa nada, Vale, vou ver se dou aberto o bar por mañá, vale, perdón, usted fija usted, non te preocupes. Veña. Marcha. Marcha. Non é máis rapaz, pero... Pa política ainda podía valer, había que... Bueno, pero é un veciño, hai que axudar.